Sargadelos agocha 2 séculos de historia e este sábado 18 de xullo marca un novo fito no debir da súa traxectoria coa apertura do Museo Antigo Seminario Sargadelos. Facer de Sargadelos un proxecto sociocultural completo, de tal maneira que a xente que nos veña aquí a visitar poida empezar polo museo, continuar pola visita á fábrica, en donde vai pasmarse de que aínda facemos todas as pezas dunha maneira moi artesanal e moi manual. A deputada de Economía e alcaldesa de Trabada asistía canda outras autoridades locais e provinciais o acto de inauguración das instalacións que presidiu o conselleiro de Cultura. Sin dúbida, pois vai a contribuir a seguir atraendo visitas e turistas á nosa comarca, poñendo en valor pois a nosa cultura, as nosas tradicións, van a poder facer un amplo percorrido de toda a historia, pasado e presente desta fábrica. A partir de agora, os visitantes poderán participar da nova experiencia Sargadelos e coñecer o complexo que o grupo ten en Cervo e que dá emprego a unhas 200 persoas. Abrir un novo espacio e un novo impulso ao que é o corazón do Concello de Cervo, por non dicir o corazón cultural e patrimonial de Galicia, pois a verdade é que para nós, como representante do Concello de Cervo, é unha auténtica satisfacción. Durante os últimos meses, acometeuse a recuperación das instalacións que concentran o patrimonio máis significativo da firma para amosalo ao público. Dende a olería tradicional ata as pezas máis vanguardistas que comercializan na actualidade. O percorrido lévanos pola biblioteca que acubilla un milleiro de volumes, a sala de xuntas dedicada á exposición da cerámica do Castro e o auditorio. No espazo dedicado á quinta etapa Sargadelos atopamos este ramo, o primeiro deseño de Luis Seoane, e as esfinxes de Isaac Díaz Pardo, entre outros dos seus afamados deseños. A fábrica de Sargadelos comezou a funcionar nos anos 70 froito da unión de Cerámicas do Castro co Seminario de Sargadelos da man de Díaz Pardo e Seoane. A nova proposta Sargadelos inclúe a apertura da taberna no que fora comedor dos empregados, coñecido como Táboa dos Irmandiños.